Moodle permíteme traballar con grupos de alumnos dun xeito diferente a como vimos nun videotutorial anterior. Para ilo temos unha opción que é Grupo Escolla, onde serán os estudantes que nos apunten eles a aquel grupo no que queren traballar. Entón, imos a supoñer que eu vou facer unha práctica no laboratorio e quero que os alumnos a fagan, por exemplo, por parellas. Entón, o primeiro que teño que facer é crear os grupos que lle vou ofrecer aos alumnos. Imos aquí arriba á roda dentada, na opción de máis, dentro dos usuarios seleccionamos grupos. Imos a crear dous grupos de traballos, porque eu teño poucos alumnos, entón, grupo 1 de laboratorio, gardo os cambios e imos a crear un segundo grupo, crear grupo, que sexa o grupo 2 de laboratorio, que é gardar os cambios. Ben, unha vez creados os grupos, volvemos de novo ao noso curso e imos crear o grupo Escolla, que nos permite Moodle. Entón, dentro do bloque no que queremos traballar, imos a engadir unha actividade ou un recurso e buscamos a opción de grupo de escolla. Aquí está. Ben, facemos a configuración da mesma. Entón, empezamos. Nome do grupo Escolla, pois, por exemplo, práctica 1 de laboratorio. Facemos unha pequena descripción para que o alumno saiba como ten que facer. Selecciona o grupo de traballo no que queres facer a práctica de laboratorio. Será por parellas. Imos a amoso a descripción no curso e agora un par de axustes básicos. Eu non marcaría permitir a matriculación a múltiples grupos porque daquela estaría deixando que un alumno participe en varios grupos á hora de facer a práctica. Eu quero que a fagan nun grupo único. Logo, permitir que se actualice a escolla? Non. Por que? Porque senón estou permitindo que o alumnado ande cambiando continuamente de grupo. Dixemos que iban a ser de 2 en 2. Entón, aquí, número de respostas ou participantes, activo e indicolle que o traballo vaise levar a cabo en grupos de 2. Aplico a todos os grupos. Ben, e aquí na parte inferior teño os grupos dispoñibles, entón selecciono e o engado, selecciono e o engado. E fixámonos que aquí á dereita xa me pon por defecto que van a traballar de 2 en 2. Se eu agora me dou conta que neste grupo vou a permitir a 3 rapaces, pincho nel e aquí abaixo xa me di cal é o número, o límite para ese grupo. Imos a supoñer que aquí vou a permitir a 3. Gardo os cambios e teño creado xa 2 grupos, nun con 2 participantes e noutro con 3. Se agora cambio de navegador, chega un alumno e ve práctica 1 de laboratorio. Teño que matricularme, teño que anotarme naquel grupo no que quero facer a práctica. Fai clic e aparecen os 2 grupos. E el xa ve que aquí poden anotarse 2 rapaces e aquí pode facerse a práctica en grupos de 3. Quero facela nesta de aquí. Daríalle a gardar a miña escolla e agora, se viñera outro compañeiro que fai exactamente igual, escolle a práctica, iría aquí e lle indica mostrar os membros do grupo, vería, mira, proba, o alumno proba está matriculado neste grupo, eu quero traballar con el. Marcaría tamén ese grupo para traballar os 2 xuntos. Nós, a nivel de profesor, volvo a recargar un momentiño a páxina, eu en calquer momento podo entrar na miña práctica e aquí mostrar os membros do grupo e sei onde está cada un dos rapaces, como fixeron a distribución. Aquí arriba, en ver as respostas, sabería dun xeito máis gráfico cales son os compoñentes dun grupo e cales son os compoñentes do outro grupo. E con isto, o grupo Escolla que nos ofrece Moodle.